Dende as súas orixes, a Igrexa tendeu a man aos máis vulnerables, seguindo o exemplo de Xesús e achegándose aos descartados da sociedade. Hoxe a súa presenza tradúcese en escoita, acompañamento e esperanza. Cáritas é o organismo oficial da Igrexa en Galicia para devolver a esperanza ás persoas que se atopan en situación de vulnerabilidade. Así, o Evanxeo faise carne a través de rostros concretos que abrazan as feridas visibles e invisibles dos máis necesitados. Voluntarios e traballadores de Cáritas atenden as demandas sociais que na actualidade van máis alá do material. Son emocionais, psicolóxicas e mesmo espirituais. Cáritas cree na dignidade de cada persoa, nas súas capacidades, xa que logo desenvolve proxectos que axuden as persoas para transformar a súa propia realidade. Acompaña as diferentes situacións de vulnerabilidade, a pobreza, a falta de recursos dos migrantes, a soidade dos anciáns. Detrás de cada historia hai un proceso, unha oportunidade, unha nova posibilidade. Nun mundo que ás veces exclúe, Cáritas quere mirarte os ollos e dicirche: non estás só. Alí onde nos precises, abrimos camiño á esperanza.